estudiei administrativo, pero como me gusta moito o rural e me gustan moito os animais, pois a pesar dos estudios decidín seguir ca explotación familiar de meus pais, porque me gusta moito o entorno natural e encariñeime dunha forma moi especial cos animais. Sou Lorena Cibes, Ozón. Teño unha explotación ganadera aquí en Truitín, Dumbría. Pois nesta zona a verdade é que só quedo eu, que aquí en Dumbría. E depois queda unha aquí, bueno, pero en torno aos 4 ou 5 kilómetros, e xa non hai máis granxas por aquí. Eu decidíme quedar, a parte de que, bueno, que era unha pasión a que tiñan meus pais polo gando, de forma personal gustanme moito os animais, entón foi algo que te vas encariñando con eles e que cada vez vas meténdote máis no medio deles e vas seguindo así adiante sin darte conta, estás xa no medio deles. Meus pais levaban toda a vida neste sector, entón fui pasando de generación, agora neste caso collín eu o relevo, e bueno, xa levo bastantes anos, porque a miña incorporación xa foi no 2006. A explotación, pois, encargo meu soa, si é verdade que meus pais ainda axudan moito, pero bueno, basicamente fago eu todo. Andamos ordeñando en torno ás 40 vacas, a veces máis, a veces menos. Nosotros empezamos a muxir sempre ás 7 da mañá, a veces retrasámonos un pouco, pero ese típico, 2 veces ao día, e bueno, unha vez que se acaba o ordeño salen a pastoreo, volven a entrar despois para ordeñar aí en torno a 6:30, 7, para que nos den tempo a preparalas para o ordeño. Esa é un pouco a rutina de todos os días. A granxa está certificada co certificado de benestar animal e, bueno, procuramos ir sempre mellorando todo o que poidamos nese sentido. É un dos pilares máis fundamentais na explotación. O cuidado é máis dos animais, pois é algo máis a nivel xa personal, de que me gustan moito os animais, dedicolle moitísimas horas, entón procuro sempre estar na volta delas, digamos, mirando un poquinho o que necesitan, cepillándoas, dándolle todo o cariño e todos os mimos. Para min é moi fundamental porque son como personas, elas sinten, entenden, o sea, todo o que lle aportas, elas transmíteno tamén. Pois un pouquiño, non sei, algo moi vinculado, pois algunhas bautizámolas con nome, é unha forma de que elas se entendan un pouco máis, e, bueno, unha relación, digamos, moi estreita co animal. A longevidade aquí na nosa explotación, unha media, anda en torno dos 10 anos hacia arriba, son animais que duran moitos anos, pero tamén, ao mellor, vai máis repercutido en que non exprimimos tanto o animal, preferimos algún litro menos e máis anos. Para nós salnos máis caro criar un animal que telo exprimido aí na lactación. Entón buscamos máis tempo en anos e menos litros. Si entrei no proxecto de Lei Manatura no 2013. Unha granxa en pastoreo, basicamente as vacas están sempre fora no pasto, e depois aquí suplementámolas un pouquiño cunha ración normal, sempre procurando traballar máis a base de mezclas basadas en herba e pouco concentrado. Pois estar na Lei Manatura, a parte do beneficio económico, é un pouquiño, unha forma, unha liña distinta de facer o que todo o mundo fai, facer un produto dunha calidade un pouquiño máis diferenciada. E, bueno, e con isto da campaña, pois un orgullo tamén que reconozcan o traballo do pequeno gandeiro. Si é verdade que as vacas a veces non sempre están aquí ao ladiño, senón que camiñan en torno mellor a 1,5 km diario. É un pouco traballoso ter que ir a levalas, ir a buscalas, pero, bueno, no tema do pastoreo estamos moi contentos. Buscamos variedades, sobre todo na herba, que lle aporten moitos nutrientes. Permítenos ao mesmo tempo tamén usar abonos menos nitroxenados. Pois a construción da nova nave é un pouquiño ampliar o que é o número de animais en lactación. Pasaríamos xa en torno aos 50-60, a capacidade que vai ter. Un pouquiño máis de comodidade para elas, aliviar un pouquiño a carga de traballo personal, sempre co obxectivo de que elas podan entrar e salir da nave a pastoreo cando queiran. E, bueno, e ao mesmo tempo buscando unha forma máis económica de facela, por eso nos inclinamos por unha nave metálica. Os plans de futuro son, bueno, a ampliación do establo, de ir subindo o número de animais, pero sempre sobre a base de terreno que podamos conseguir. Quizás un pouquiño máis de formación en tema de pastoreo e iso, e quizás complementar a granxa con algo máis.